Un verán máis, o encoro da Baxe tínguese de verde. Hai xa máis de 12 anos que na presa de Caldas se dá esta situación. Son as cianobacterias que proliferan en augas estancadas, como é o caso cando aumentan as horas de luz e soben as temperaturas. Augas de Galicia decretou o estado de alerta porque o nivel de células por milímetro de auga supera as 2000. O problema parece estar claro. Un encoro que con 20 anos de historia foi polémico dende antes mesmo de ser construído. O alcalde da localidade recoñece que arestora a situación chegou a niveis críticos. Estamos nun momento moi crítico, probablemente é o máis crítico do ano, non? Estes son datos que van fluctuando, pero a situación no río é insostible desde o punto de vista da cianobacteria. Tal é así que Sanidade insta agora o Concello a alertar sobre o risco pro baño. No consistorio, mentres, os 4 grupos municipais decidiron crear un comité de crise para consensuar medidas e reclamar á Xunta solucións. O alcalde teno claro, o máximo responsable desta imaxe é o Goberno galego. Só hai unha administración responsable e nós pedimos simplemente eso, que se asuman responsabilidades. O que non pode ser é que o presidente vaya a Vigo e se abochorne ca situación de Vigo e a Caldas xa non veña para non ter que abochornarse cando o bochorno corresponde única e exclusivamente a esa administración. O rexedor explica que esta situación está xerando un impacto económico negativo por varias razóns. Unha, o encarecemento da auga que se suministra. Outra, a prohibición do ocio fluvial. Falamos de que o tema da agua que estamos suministrando se nos está encarecendo moitísimo e os veciños non teñen por que pagala máis cara. Falamos de que hai neste momento 4 municipios afectados con non poder bañarse e non poder ter ocio no río, que é históricamente o centro neurálxico do ocio veraniego tanto en Cuntis, como en Moraña, como en Caldas, como en Portas. E seguiremos cara abaixo, porque isto é imparable, non? Entende a preocupación dos veciños polas posibles consecuencias de consumir auga da villa, aínda que lembra. A agua que estamos servindo o Concello de Caldas está absolutamente garantida. Fanse analíticas ca periodicidade demandada, incluso con máis periodicidade da que se nos demanda, e están dando resultados bons. Un baño nestas augas podería provocar reaccións na pel. No caso de ser consumidas sen tratar, podería ocasionar problemas gastrointestinais.